Teñen entre 10 e 11 anos, pero precisamente estas idades son de a prevención é fundamental. De media, os menores contactan co alcohol por primeira vez na súa vida aos 13 ou 14 anos. Segundo datos recentes, máis do 68% dos menores de entre 14 e 18 anos recoñece ter consumido algunha bebida alcohólica no último mes. Hoxe en Ribadumia aprenderon que o alcohol non é ningunha ferramenta útil para facer novas amizades e que tampouco serve para ser máis gracioso. Ademais, a través deste obradoiro, os alumnos coñeceron de primeira man as consecuencias que a bebida pode traer para a súa saúde. O bebelo afecta algúns órganos, como o cerebro, o fígado, os pulmóns, o riñón e outros órganos do corpo. Se abusas moito del pode traerte malas cousas e ten diferentes grados e pode ser fermentado ou non. Podes divertirte con el, pero non deberías tomalo porque podeche facer mal ao páncreas, aos pulmóns, ao cerebro, etcétera, etcétera. Se tomas demasiado, podes chegar a ter unha enfermidade e poder estar en riesgo de morte. El alcohol es malo porque te puede provocar, puedes ser agresivo y pegar a la gente, y si te puedes desmayar si estás emborrachado en las fiestas. Todos os coñecementos adquiridos hoxe van ser plasmados nun traballo colectivo, un cómic no que os nenos e nenas teñen que representar varias escenas que sirvan para concienciar dende ben cedo que co alcohol non se xoga. Un cómic con persoaxes que teñan que decir cousas boas ou malas sobre o alcohol, con viñetas, caras, expresións, onomatopeyas, etcétera, etcétera. Tenemos que hacer un cómic para mayo y si lo acabamos van a contactar con los profes para ver si acabamos y tenemos que hacer personajes actos sobre el alcohol